Ribeiro serviu como caldo de cultivo de moitos movementos sociales. Un deles foi o agrarismo, que combatiu a principios do século XX o caciquismo e intentou abolir os foros. Este feito conseguiron en 1926, coa abolición masiva de foros. Existían dúas vertentes: a socialcatólica dos notables locais que apoiaba a compra de maquinaria e a loita contra o batute. Tamén había outra vertente de sindicatos liberais que procuraban a defensa do viño do país fronte ás importacións, a innovación das explotacións e a implicación do Estado no fomento das melloras. Un dos máximos representantes foi Basilio Álvarez, que quen xunto con intelectuais galegos e políticos creou en Madrid Acción Gallega. Durante a posguerra, frease a modernización agraria e a ampliación de mercados. O monocultivo da vide traduciuse en moitas zoas na ausencia de terras para o cultivo de cereais, o que agravou as penurias deste período. Para intentar paliar esta situación, creáronse as cooperativas, que facilitaban o acceso á comercialización, a reducción de custos e o acceso a tecnoloxía fitosanitarios. Unha das primeiras cooperativas nace en 1953, e é a Cooperativa do Ribeiro do Avia. Esta cooperativa é o precedente á Cooperativa Vitivinícola do Ribeiro, que hoxe en día sigue en funcionamento.